ao mundo dos Señores do Vento. A curta que ides ver é un filme que se fixo de maneira bastante modesta, pero que foi chegando a bastante xente e causou bastante sensación. É un documental sobre a realidade máis próxima que teño nada máis a sair da casa aquí na Guarda. Son a experiencia artística dos meus veciños, ele, o Chacurro e o José María, eles son os Señores do Vento, que vou a presentar. Ele é José María, ele é Chacurro. Eles son os Señores do Vento. Un home na neve, mira. Esa botella se llama pola playa, do molino. Pa cá, pola playa, é todo. A recoller todas. Chapas, todo pola playa. Un día zapaeros, a recoller botellas. Cando tíamos unhas poucas, pues faíamos. E daí abaixo hai un monte delas. O cine ten que intentar buscar novas perspectivas de achegarse á realidade máis próxima, porque moitas veces a realidade máis próxima é que te dá xa os contidos para facer boas reportaxes ou boas curtametraxes ou boas documentais. Iso é sobre todo que os Señores do Vento, un respeto cara a unhas persoas, cara a unha actividade dunhas persoas que o fan con bastante dedicación. Chegou e dixo que quería vir mirar como era isto e foi cando, bueno, pois veña, ven. Que foi nunha mañán, non? Foi nunha mañán, foi nunha mañán, pero pouco tempo foi. Os Señores do Vento é unha rara avis no audiovisual galego porque está feito con o mínimo e indispensable para facer unha película. Por iso que animo a cualquiera persona que intente crear algo que pois se o pode coller como modelo, que non se corte a hora de realizar os seus soños e contar as súas historias. Cando Potua, cando jala foi Potua. É que os fillos, os netos, todo mundo, mira, é todo queda ben. Dixe a muller cando xa, iso é unha tontería, cando a mirou quedou encantada. Dice que ben que sais e tal, os fillos e os netos todos quedan ben. A película é unha especie de entremedio reportaxe, etnográfico, televisivo, un documental contemplativo, incluso eu sempre digo que a veces ten apuntes de película de ciencia ficción, porque parece que están nun satélite, nun planeta de outro mundo. Eles son así, eles son os Señores do Vento. Os Señores do Vento.